Bos días, vou facer neste vídeo a resolución do problema 2 completo, a pregunta 2 completa da PAU de Galicia de 2025. Vale, bueno, nesa PAU, nestas últimas fun corrector de PAU e anteriormente de ABAO, polo tanto esta tocoume corrixir cento e pico exames deste, entón tamén vos comentarei un poquinho os erros máis importantes que aparecen. Hai moi pouco alumnado que escolla unha delas, xa veremos por qué, e sí que escollen outra das cuestións. Isto sería PAU Galicia 2025, por iso vou facer o vídeo en galego neste caso. Ben. Entón, o primeiro apartado que temos que facelos todo o mundo ten que facer este primeiro apartado, nos di: indique e justifica a súa resposta correcta, abandonamos en repouso un electrón nunha rexión do espacio onde hai un campo magnético e outro eléctrico, ambos estacionarios, uniformes e fundamental paralelos entre sí. A medida que pasa o tempo, o electrón adquirirá un movimento circular uniforme, un movimento rectilíneo uniforme ou un movimento rectilíneo uniformemente acelerado. Entón, o que vou facer é representar primeiro os dous campos. Ben, entón, imos representar, pois, por exemplo, o campo eléctrico en verde e teríamos un campo eléctrico pois dirixido, por exemplo, cara a dereita, non? Este sería o noso campo eléctrico. Isto normalmente viría pois de que temos aquí unha placa dun condensador positiva e no outro extremo teríamos unha placa dun condensador negativa. Ben, e nos di ademais que hai un campo magnético neste mesmo sentido, dirección e sentido e os dous uniformes. Entón este sería o campo magnético, o campo B. Vale, entón, se poñemos un electrón, se dispoñemos dun electrón aquí, temos que fixarnos que o electrón ten carga negativa. Vale? Polo tanto, usamos as expresións que sabemos para a forza eléctrica e sabemos que a forza eléctrica é Q por E, se queredes revisamos, non, que sería constante de Coulomb, en principio, non? Despois vemos que neste caso temos que aplicar Q por E. Carga que crea o campo, carga que o recibe, partido pola distancia ao cadrado. Que sucede? Que neste caso todo isto sería a intensidade de campo eléctrico, non? E polo tanto é o que nos están dando como dato. Vale, aquí temos que igualalo, pois a segunda lei de Newton, masa por aceleración. Polo tanto, como realmente hai un campo eléctrico, hai unha carga que é negativa, o electrón ten unha masa, polo tanto adquirirá unha aceleración. O electrón adquire aceleración. Vale, como será esa aceleración? A aceleración será Q por E partido por masa, vale, pero como a carga negativa, para onde irá? Irá cara a dereita. Bueno, irá, perdón, cara a esquerda neste caso. Co cal teríamos que o electrón vai gañar unha velocidade, vai ter un movimento rectilíneo uniformemente acelerado cara á esquerda. Vale, as siglas MRU e MRUA poden usarse perfectamente, son admisibles polos correctores da PAU. Vale, ben, entón, que pasaría co campo magnético? Bueno, pois a forza de Lorentz, forza magnética, teríamos expresión Q por V, produto vectorial B, vale, forza vector. Entón vamos a averiguar como sería esa forza magnética. Ben, teríamos unha carga que é negativa, vale? Unha velocidade que é cara a esquerda e un campo magnético que é cara a dereita. Entón, como estes dous son paralelos, entón temos que o módulo da forza xa sería Q por V por B polo seno do ángulo que forman, e isto é cero porque son paralelos, co cal o seno de cero sería cero. Entón, o único que teríamos é que afectaría o campo eléctrico, entón o movimento sería do electrón e movimento rectilíneo uniformemente acelerado. Co cal a resposta C. E debemos marcar a resposta. De acordo? Imos agora cun dos segundos apartados que temos que escoller entre un de campo eléctrico onde temos que facer un cálculo de intensidade de campo eléctrico, despois o traballo, que sería este primeiro, ou un de magnetismo no que temos un conductor rectilíneo cunha corrente e despois temos que calcular, bueno, pues, o campo magnético por un lado e despois temos que calcular
unha forza por unidade de longitude. Normalmente a xente vaise por este segundo apartado e ten dificultades a hora de explicar a dirección e sentido, non explica a dirección e sentido do campo magnético, iso é importante. Vale, entón, bueno, vamos a facer primeiro este aquí. Bueno, xa representei un poquinho máis grande para poder representar os vectores de campo eléctrico que necesitamos. O primeiro que debedes ter en conta, bueno, cando ledes o exercicio, é que temos un triángulo de lado 70 centímetros, co cal a distancia que hai entre cargas sería 0,7 metros. Vale, mantemos as cifras significativas. Vale, temos dúas cargas de un microculombio menos un microculombio, nos piden calcule a intensidade de campo eléctrico no vértice no que se encontra a carga en menos 2 microculombios. Entón, bueno, pois, como temos unha carga positiva de un microculombio, a intensidade de campo eléctrico que producirá será cara arriba, a esta vou chamar A, e esa intensidade de campo iría para arriba. E a outra vou chamar B, e a intensidade de campo eléctrico que produciría sería cara abaixo. A outra sería eso A. Vale, xa podemos observar directamente que o campo total será simplemente na dirección do eixo X, non? Se plantexamos uns eixos de coordenadas, non? Se podemos tomar os eixos de coordenadas así. Vale, pois teríamos un eixo X, un eixo Y. Pois as componentes Y serían iguais. E sub A Y, non? E sub A Y sería igual a menos E sub B Y. O campo total sería dúas veces a componente de calquera deles X no sentido de Y positivo, do eixo X positivo, co cal Y vector unitario. Ben, entón, o único que temos que facer este cálculo, que sería dúas veces a intensidade de campo eléctrico, como expresión de intensidade de campo eléctrico para cargas K por Q partido por distancia ao cadrado, simplemente temos que sustituílo. Vale, entón, dúas veces K pola carga partido pola distancia ao cadrado. Isto nos quedará 2 por 9 por 10 elevado a 9, que é un dato que nos dá no exercicio. Pola carga que de un microculombio. Vale, non temos que poñer as dúas cargas, unha positiva e outra negativa, porque xa temos representado aquí. Se facemos dúas veces, entón quedaríanos esta intensidade de campo para outro lado. Partido pola distancia, que é 0,7 ao cadrado. Vale, pero hai que ter en conta que este lado de aquí mide solo 0,35 e a hipotenusa deste triángulo mide 0,7. Co cal teríamos que multiplicar polo coseno do ángulo, por 0,35 partido por 0,7. Ben, se facemos este cálculo nos quedaría 18.400 y Newton partido por Coulomb. De acordo. Ben, componente I non teríamos, anularíanse, xo temos indicado aquí, co cal esa sería a nosa componente X. Se queredes, o que podemos facer tamén é explicar que este é o ángulo alfa e que o coseno de alfa é 0,35 partido por 0,7. Pero, bueno, tampouco sería imprescindible. Pensade que temos o tempo limitado e moitas veces esa é a nosa dificultade. Vale, entón, o segundo nos di o traballo feito pola forza eléctrica do campo cando a carga de menos 2 microculombios se desplaza desde o vértice no que se encontra o infinito. Vou volver a copiar esta imaxe que me interesa. Imos para a página seguinte e a pegamos. Vale, entón nos piden que nos temos esta carga que está aquí e temos que elevala hasta o infinito. Ben, entón, sabemos que o traballo no campo eléctrico é menos a variación de enerxía potencial, non? Sería menos a variación de enerxía potencial. Lembrade as expresións para enerxía potencial, igual que en campo gravitatorio, non? Teríamos constante de Coulomb, carga que crea o campo, carga que o recibe partido pola distancia, e o potencial sería constante de Coulomb, carga partido por distancia. Co cal, sabedes que pues, normalmente é máis cómodo traballar con potenciais que o que realmente podemos medir. Entón, podríamos expresalo como menos Q por variación de potencial, menos Q por potencial final, menos potencial inicial, o sub cero, como que irá a dispoñer. Entón, consiste en calcular
o potencial que temos aquí, cal sería o potencial no punto P, voulle chamar, creado pola carga que está en A e pola carga que está en B. Entón, calculamos eses potenciais. Entón, V que a carga A crea no punto P sería a constante de Coulomb pola carga, que é de 1 microculombio, partido pola distancia, que é 0,7. Vale, o potencial que crea a carga B sería a constante de Coulomb pola carga, que é de menos 1 microculombio, partido pola distancia. Co cal temos que o potencial no punto P é igual a 0. E ese sería o potencial inicial. Entón, vale, moi ben. De aí, traballo menos Q por potencial final 0 menos potencial inicial 0 é igual a 0. Non se realiza traballo. Ben, o cal, bueno, era máis simple do que se me lleva nun principio. Imos agora co exercicio, co apartado sobre magnetismo. Ben, neste nos di que temos un conductor rectilíneo disposto verticalmente, circula unha corrente de 2 amperios cara arriba. Vou representar os eixos de coordenadas porque despois nos vai ser máis simple para o seguinte apartado. Entón representamos un eixo Y vertical, un eixo X e Z. Vamos a poñerlle os nomes Y, Z. Vale, nos din que temos un conductor rectilíneo exposto verticalmente porque circula unha corrente de 2 amperios cara arriba. Entón, vou poñer por aquí. Ui, va. Non quedou moi recto, pero bueno, enténdese. Esta vou chamar intensidade 1, que será de 2 amperios. E que circula cara arriba. Que campo magnético crea esta corrente a unha distancia de 10 centímetros do conductor? Co cal nos están pedindo, pois, imaginad este punto a 0,1 metros. Que campo crea? Como será ese campo? Entón, o primeiro vamos a indicar no apartado A dirección e sentido. Entón, usaremos regla da man dereita. Tamén o podemos explicar, non? Que crea calquera corrente, crea unhas liñas de campo magnético circulares ao redor dela, non? Un fío de corrente, e como irían dirixidas, non? Podemos usar pola regla da man dereita, o tapón da botella, o tirarrollas, sacacorchos, como querades chamar. Co cal, este sería o campo eléctrico, o campo magnético. Que sucedería no punto 0,1? Pois no 0,1, pois o campo magnético entraría. Co cal iría neste sentido. Iría no sentido Z negativo. Vale, regla da man dereita, onde o pulgar son os dedos, ou se queredes usades a regra do sacacorchos. Do tirarrollas, non? Podes levar unha botella de auga, é moi simple, non? Se facemos unha botella de auga no examen é moi fácil acordarse. Levo unha botella de auga e se estou xirando para aquí, o que fago coa botella de auga é quitarlle o tapón. Vale, entón, esta sería a intensidade da corrente e o efecto de xirar deste sentido sería o campo magnético. Vale, co cal, bueno, pois unha maneira moi simple de non esquecerse desta regla. Vale, co cal teríamos un campo magnético que sería dirixido no sentido Z e a expresión do campo magnético creado por fío de corrente, que sería no su 0 partido por 2pi por I partido por D e e no sentido sería menos K. Vale, obtemos ese valor, que sería 4pi por 10 elevado a menos 7, partido por 2pi, pola intensidade que son 2 amperios, distancia que é 0,1, menos K. Bueno, estos serán teslas. Sustituimos e nos queda 4 menos 4 por 10 elevado a menos 6 K teslas. Ben, simplemente sustituindo eses valores. Co cal, bueno, pues esta parte era simple. Unha vez expliquemos como sería a dirección e sentido. Aquí xa está indicada. Imos na seguinte páxina coa segunda parte. Entón, o que vou facer é copiar a parte que me interesa aquí, porque imos ter que usala na segunda. Dademos un segundinho.
Vale, entón nesta segunda parte nos din que en paralelo ao anterior a unha distancia indicada a 0,1 metros sitúase un segundo conductor tamén retilíneo polo que circula unha corriente de 1 amperio no mesmo sentido. Vale, nos piden a forza por unidade de longitude. Entón representamos o fío de corrente que teríamos por aquí. Este sería o noso fío de corrente e aquí teríamos unha corrente I sub 2 que sería de 1 amperio. Vale, xa sabíamos que o campo magnético aquí entraba. Se o campo magnético deste entra, o campo magnético do outro, non? Usando a mesma regla da man dereita, o campo magnético que genera I sub 2 vai ser así. Co cal, o campo magnético aquí, generado por I sub 2, vai sair, perdón, vai sair do papel. Isto é o que genera o I sub 2. E o que generaba a intensidade de corrente 1 vai ser cara dentro. Entón nos piden a forza por unidade de longitude. Entón sabemos que a expresión da forza, bueno, pois para unha carga sería K por V produto vectorial B, e podíamos chegar da forza magnética ou forza de Lorentz, como querades facer, e por L produto vectorial B. E iso que tenemos que facer. Vale, como que nos piden a forza partido por longitude, vamos traballar en módulos. Ben, non podemos dividir un vector entre outro vector. Vale, e iso será I por B. E temos que facer iso para cada un dos dous. Entón, vamos a facer a forza sobre 1 partido pola longitude, que será a intensidade 2, perdón, a intensidade 1 por V sub 2. Entón, intensidade 1, que sería 2 amperios, e polo campo que xenera o 2, lembrade que o campo no sub 0 partido por 2pi intensidade partido por distancia, e esta sería a intensidade que crea o campo. Entón teríamos un sub 0, que é 4pi por 10 elevado menos 7, partido por 2pi, intensidade 2, que é 1 amperio, partido pola distancia, que é 0,1. Non vou facer o cálculo aínda. Imos ver cal sería a forza sobre 1, sobre 2, neste caso, partido por longitude. Isto sería a forza sobre 2, sería a intensidade 2, polo campo que xenera o outro. A intensidade 2 é de 1 amperio, e o campo magnético sería 4pi por 10 elevado menos 7, partido por 2pi. A intensidade 1, que sería de 2, partido por 0,1. Como vedes, son iguais. O único que temos cambiado é... Aquí temos un 2 e aquí o temos. Co cal, o valor é exactamente o mesmo. Como é a forza? Bueno, pois o resultado da forza sería 4 por 10 elevado menos 6 Tesla partido por metro, nos dous casos. Ben, como serían as forzas? Bueno, pois podemos usar a regla de man dereita. Entón teríamos, se usamos a regla de man dereita, o índice iría para arriba, índice, vamos a poñerlo cos cores que estamos usando antes, vale? Índice iría para arriba, o campo magnético co dedo medio iría para dentro, entón a forza nos resultaría atractiva. E no outro caso resultaría exactamente igual. Ben, de que outro xeito podemos facelo tamén? De outro xeito que podemos facelo, entón, aquí habería que facer o regla da man dereita. Lembrade que para... É moi fácil se nos lembramos do Festival Internacional de Benidorm. Vale? Ou senón, outra maneira de facelo é un determinante. I, J, K. E poñemos no primeiro, que sería I por L, vale? Entón vou facer sobre o que temos en verde, sobre a intensidade 2, non? Sobre o fío 2. No outro caso vai ser exactamente igual. Entón, o primeiro que temos é I por L, que sería 0, 1, 0, iría para arriba, e o campo magnético que vai en menos K, 0, 0, menos 1. E iso o resultado que nos queda é menos I, co cal atractiva. Vale, que sería esta que indicamos aquí, que sería atractiva. E, bueno, con isto teríamos feito esta segunda pregunta da PAU de Galicia do 2025. Agardo que vos axude. Hasta logo.